As obras a pique xa de rematarse consisten basicamente no acondicionamento do acceso a este enclave turístico do municipio, as Tres Cruces, situado en pleno estuario do río Ulla, no lugar de Quintáns, na parroquia de Isorna. Os traballos consistiron na nivelación e compactado con saburra da vía que conduce ata o enclave, que se atopaba nun estado importante de deterioro e que facía casi impracticable o seu uso. A actuación completouse ademais coa instalación dunha pasarela de madeira tratada para facilitar así tamén a accesibilidade no último tramo da senda. A adecuación da senda que conecta aproximadamente o núcleo de Quintáns coas Tres Cruces, unha senda que é moi fermosa, que nos permite percorrer ao tramo final da desembocadura do Ulla, o seu esteiro, pero que ten unha serie de puntos conflitivos para poder disfrutar del, sobre todo na época de inverno. Entón, planteamos un proxecto de adecuación da senda con aportación de material, con colocación de unha pasarela de madeira, con unha serie de elementos. A actuación conta cun orzamento de máis de 43.000 euros. A maior parte do investimento, ao redor dun 80%, vai con cargo a unha subvención para o embelecemento do litoral, concedida pola Xunta, a través de Turismo de Galicia, no marco do Plan de Recuperación, Transformación e Resiliencia, con fondos Next Generation. Esta xunto con outra que tamén está en marcha para dotarnos dunha serie de material para as praias, pasarelas, paneis, etcétera, son actuacións que levamos a cabo cunha subvención que conseguimos da Xunta de Galicia a través da Axencia de Turismo, que teñen unha aportación municipal tamén importante, non? Máis ou menos o 80% a Axencia de Turismo, o 20% o Consello.